El colliu un medo de verdade. O tipo escapoulle unha cadela pola noite, unha cadela de ir ao monte. Fui buscala, fui correndo buscala, e a cadela diz que nunca na vida pa ali fora, pero fui direita para o Campo Santo, e metiuse ali no Campo Santo. Era pola noite, unha noite de inverno, o home chegou, chama pola cadela, el conta que o levantaron no aire, el non estaba vendo quen era, el botoulle a culpa a rolda, claro, que o levantaron no aire, que deron varias voltas, que o machacaron todo, e que o levaron en volandas cas patas para dentro para a casa, e que o tiraron pola ventana para dentro. El contaba iso. Colliu tanto medo, el non vía que houbera persona ninguna, pero ao mesmo tempo padeciu, non é? Estaba todo magullado. Nunca jamás ao cemiterio volviu hasta que morriu. Colliulle tanto medo, pero el foi un aviso de rolda, dixo, non volvas aquí. Iso contaba sempre. Claro, en donde para o pensar que está pasando, en donde para a borrachera, e donde paran as bromas dos compañeiros, pero ao final creencia había, de verdad. Se non volviu máis, me cago en eu. Non o quero crer, pero está como as migas a ver as ailas, non sabes? Eu non creo nelas, pero, bueno, sempre hai aí sempre pasa moito eso aquí en Galicia, que é como, depende, non sabes? Tamén non aplicamos un pouco este, é como, bueno, creo, pero non creo, pero por si acaso, como decía a vella, rezo o Padre Nuestro, mas poña as ervas por ali, porque, bueno, hai que estar ben con todos, pois xa está. Pero volvemos ao mismo. Pa as persoas de antes isto era real. Era tan real como podía ser a rolda, que, bueno, Santa Compaña é un nombre moi xenérico, ali donde eu son chamábase máis ben a rolda. A rolda era real, era a explicación que lle daban as cousas que pasaban pola noite. A xente de antes falaba do misterio que había en torno a todo. Facíos máis, non vou dicir inocentes, pero facíos máis sensibles a estes temas, non? Moitos fenómenos que hoxe en día encontramos pois habituales, para eles tiñan que ver coa morte e co máis alá. En xeral, avisaban, moitas veces avisaban. Eu conozo varios casos de, precisamente, meu pai é da parroquia de Chasín, en Santa Baia, Mazaricos, e contábame sempre que había un veciño seu que se chamaba Xulián, que vivía nunha casiña ali un pouco apartada, nunha casiña de pedra. Ese señor, 3 días antes de morrer, fui a donde os demais veciños e dixolle: vin pasar unha procesión co meu corpo nun cadaleito. 3 días antes de morrer. El foi á casa de todos, porta por porta, petando, e dixendolle: mira, que vin pasar a procesión que me levaba para ali para a iglesia. E 3 días morreu. Pero así, fulminante. Nin se suicidou, ni nada. Foi unha morte de... morreu, apareceu morto na cama. Eso pasou. Ali na nosa parroquia sempre din que se sabe a sepultura o viernes, a mar que eu escoitino sempre na casa. Se sabe a sepultura, que é importante decilo, non é que morra a persona ese día, é que ao mellor morreu de víspera, ou outro día calquera. O importante é que vai ao enterrador pola mañá e abra o nicho. E porque o nicho bota aberto, hasta que se enterra a persona, claro. Que non tarda a morrer outro 8 días ou así. Polo menos, eu as veces que probei xa non quixen probar máis porque cumples, Outra cousa parecida, na casa desta vez de miña avoa materna, no Outeiro do Castriz, en Santa Comba, estaban ela máis seus irmáns tamén nunha noite de inverno de par da lareira, eles eran pequenos, estaban ali, pois non sei, xogando co lume, e sentiron oír varias campanas fuertes pola noite, ás tantas da noite. Claro, non viñan de Xallas é onde está a iglesia, as campanas viñan do outro lado. 3 campanadas fuertes, pum, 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 pum. Bueno, pois xustamente no lugar onde viñan, que non hai campanario ni nada, ao día seguinte apareceu unha mulleriña tamén moi devota, morta na cama. Entre cando o enterraban, cando o metían no nicho, que tiñan que meter a caixa que a cabeza cara á iglesia. Se non facía, porque se engañaban, ou sempre é a mesma historia. Se engaña, pasa algo. Se engañaban e os puñan para o outro lado, despois cerraban, e daqueles pois o morto, como se quería virar para a iglesia, oios, pum, pum, porque decía, é un morto que se quere virar para a iglesia, queren deleitarse. Daqueles decían que era eso, que oitaba o ruído. E esa malo que falaban do da sepultura, eso tamén cuidado. Eso eu fixen a proba, eu non o quero crer, pero... Hai moito sobre isto, falase moito. Ao final, claro, cando lle queres buscar explicacións e interpretacións ás cousas aparecen, non?
A ver, isto tamén hai que dicir que cambiou drásticamente, Eu, ás veces que falei de como eran as velas con meus avós, aparte de ser na casa, pois estéticamente eran distintas. Collían os ferrados todos da casa, puñíanos na sala onde se velara a persona, puñíanos todos dados a volta facendo como unha especie de altar con manteles e floriñas de papel, facían tamén unhas floriñas con papel de cores que había antes e rodeaban todo pola casa con eso todo. Evidentemente pues, había un difunto nunha caixa, non? A xente puñase de redor, rezaban moito, era un momento triste, eso seguiu sendo hoxe en día. Tamén era un momento de reunión, como sigue sendo hoxe en día, eso consérvase, a xente falaba, ao primeiro, evidentemente, máis dependendo das circunstancias da morte da persona, claro, non é mesmo que morrera unha persona nova que morrera o vello da casa ou a vella da casa, pero sí que comías ali, para a familia era moito choi, porque tiñan que preparar a comida, ás veces se podían chamaban aos máis achegados para lle axudar. Despois hai un conto que me conta sempre meus avós que, claro, comían unha pota de callos e despois levaban ali 4, 5, 6 horas, estaban todos quedando a dormir así e de repente un escapaba un peido máis grande que o mundo e todos ja, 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 ja. Tamén había risa, non era algo solo de tristura. O fenómeno das choronas e as plañideiras. Iso a día de hoxe parece surrealista, pero pagaban a xente para que chorara nos enterros. Canto máis chorado era alguén, pois mellor era o conto. E había en case todos os lugares unha plañideira e unha chorona. Recordo cando morriu un gaiteiro ali na miña parroquia que contrataron a unha muller que era meiga, a parte de chorona. Actuaba como se fora a súa filla directamente. E dicía, meu paíño, de meu pai, ainda antes estabas tocando na gaita de fol na taberna e hoxe vas para lá para o céu, estabas tirurirurir e ahora non vas, meu paíño, e choraban. E claro, era un momento triste, pero ao mesmo xente era un espectáculo. E a xente de redor quedoulle o conto do meu paíño coa gaita de fol e ríronse 20 anos da historia. Antes era así, claro, chegouse nun punto no que pasou de ser de ter ao teu difunto na casa, de ter esa cercanía, de ter o que vestires e todo. Aquí, hoxe en día, só nas aldeas e nos concellos máis rurales se mantén a caixa aberta. Hoxe en día, ti vas a unha cidade, a un velorio, as caixas están cerradas con a foto. Eu teño compañeiros da miña edad que nunca na vida han morto viron, porque sempre que foron a un enterro, estaba a caixa tapada. Eu desde neno, sempre que tuve que ir a un enterro, pois ves aí a persona, claro. Tamén, as velas antes duraban hasta as tantas da mañá. É verdade que para a familia era un suplicio, pero hoxe en día son cerra, desde que veo a pandemia. Pero é que nas ciudades xa nin siquiera a xente vai ás velas, vai a familia propia máis achegada e xa non se fai nada disto. Hoxe en día vas a un enterro por aquí ou a un velorio, Dios mío, está aí a parroquia toda, o veciño, é que temos relación de tal, temos cual. Ao final ten que ver co modo de vida. É un modo de vida que, a pesar de que cambiou moito, ainda se manteñen vínculos coa veciñanza. É un modo de vida no que a morte sigue sendo un pouquiño máis natural. Non está, ao final, moitas veces matas o cocho que vas comer. Dios me libre que unha persona dunha ciudad teña que matar un coche para comer. Dios mío. Sigue sendo máis natural nese sentido no mundo rural o tema da morte. As caixas siguen estando abertas, quédalle pouco, xa o sei, pero por hora siguen abrindo. Os veciños siguen acudindo ao enterramento. Sigue sendo, dentro do que é, un pouco máis natural. Non se trata con tanto... É unha parte máis... asumímolo e punto. Eu é certo que xa fun a poucos velorios na casa, pero sí que é certo fun a 2. E bueno, era unha cousa como máis solemne, tamén un pouco polo que dicía antes, porque ao final perdes esa noción do tempo da vida e non lle dedicas tempo a determinadas cousas, e antes, pois, tiña esa solemnidade. Velábase na casa o tempo que fose necesario e despois había como esa marcha que iba ao cemiterio e entonces, bueno, se levaba o seu tempo e parece que lle dabas unha especie de... Bueno, que se honraba a persoa que se iba de outra maneira. No noso caso particular, na nosa familia, temos unha cousa como moi asumida que aprendemos todo, nadie non la di, pero témola todos como moi asumida. Por exemplo, nos enterros non deixamos que as persoas da funeraria leven o cadaleito. Sempre levamos nós ao lombo. É como unha especie de... Bueno, supoño que unha certa deferencia que temos é unha costumbre que antes era xeral en todas as casas, é que nós
e que nos mantemos, porque nos parece que debe ser así, porque ao final é unha cuestión pois moi familiar. Dá un pouco a sensación de que ao final pasou de ser un rito a convertirse nun trámite. A min, na nosa familia é certo que cóntase moito a historia de cando morreu miña abuela. E o certo é que a min sempre me parece unha cuestión así como moi que case que me impresiona, eu non a vivín porque aínda non nacera, pero miña abuela velouse na casa e da nosa casa á iglesia hai, pois non sei, pode haber 2 kilómetros e chovía. E entón quedou sempre moito eso na familia de meus tíos, que a maioría eran xenros de miña abuela, viron vindo que chovía, dixeron, bueno, pois xa se mollou ela moitas máis veces por nós e nós hoxe mollámonos unha vez por ela. E foi desde a casa. E foi todo o mundo, claro, todo o mundo, era unha cousa bastante impresionante, aparte, bueno, era unha persona bastante conocida e nesas cousas, pois, sempre viña moita xente, porque se facían comidas moitas veces, porque había xente que, a pesar ao mellor de levar moitos anos sin ver esa persona ou mantela o contacto que mantemos hoxe en día así tan habitual ou tan directo, pois viña, porque incluso nese momento que era unha parte importante da vida dunha persona, que era cando deixaba de vivir, querían rendirlle unha homenaxe, e ao mellor, pois eso, había xente que non a vira desde, ao mellor, 5, 6, 7 anos, que tiña ese respeto. E viña, de lonxe, non era como agora, entón, pois, había que ter un certo trato tamén de correspondencia con esa xente que viña. Unha vella morta, no meu concello, é unha poza na que te enterras. Ti vas andando polo monte e nas brañas, nas turbeiras, metes o pé e afundas-te para baixo e quedas aí trabado, que moitas veces quedache a bota aí o zoco. Pois iso é unha vella morta. E a xente andaba de redor e cantáballe vella morta, hasme abrir a porta, vella morta. Porque a xente pensaba que realmente, a través desa superficie con agua e con terra, que abaixo que había realmente que era o mundo dos mortos e que cando ti metías o pé era unha anciana en pena que tiraba por ti por baixo e cantábanche para hasme abrir a porta para poder escapar. Probablemente veña dos tempos de antes do cristianismo, donde as grandes superficies de agua interpretábanse como os pasos ao alén. En Alcaián, por Istanco, na lagoa esta grande que hai, atopouse un enxoval votivo con lanzas e machados de bronce do ano, pois eso, 1000 a.C., porque aí eran as ofrendas ao máis alá, ao alén. Conservouse, para min, a vella morta é a herdeira directa deso. Sí que é verdade que cando miña nai iba a algún enterro ou a algún funeral, quedábamos na casa de miña tía e non nos deixamos salir á ventana. Que é isto que queda un pouco de que isto non saíase fora que colle a sombra, non? Se que había esta cousa de que os nenos non participaban nos enterros. Sin embargo, dos enterros non, pero dos velorios sí. Aínda que relativamente cuestionada, porque eu fun a un velorio de moi neno, creo que tiña 4 anos ou 5, dunha tía abuela que vivía ao lado da nosa casa, coa que eu quedaba moitas veces cando a miña nai tiña que facer calquera cousa. Entón, bueno, a mí chamaba a atención que desde o patín da casa había as coronas na eira e eu sabía que a miña tía estaba pachucha, entón, bueno, chamaba moita atención. Entón, había moita xente, entrar e salir e tal, que foi así, é así a primeira memoria que teño dun velorio na casa. Entón, miña nai, como tiña moito medo que lle escapara, pois ao final levoume. A verdade que é unha cousa que valoro, porque ao final creo que é importante tamén desde onde os nenos poden entender, claramente. Pero que sean un pouco partícipes. Eu cheguei ali, estaban nebelando na sala. Acórdome que además era bastante, hoxe casi diría psicodélico, porque había cruces, quitaran toda a decoración que era tiña na casa, cruces, había flores, había cuadros pola parede, era unha cousa así un pouco tal, e ela estaba na caixa, claro. Eu estuve ali, perfectamente, miña nai explicou, e eu, pois moi ben, pois estupendo. Entendino, e despois aos enterros sí que tardamos máis en ir, pero despois acórdome sempre, ademais de ir ver a meus abuelos ao cemiterio, de ir a ver a ela. Sempre. Entendelo desde aí ou desde esa maneira
axúdache tamén moito máis a sobrelevar as perdas na tua vida, porque as vas ter. É porque está aí. E todos imos, como decía sempre o meu abuelo, imos indo caralo.